vista? Non é que estea ben de vista, está perfecto. É que non sei que che vería para facer se non lle túa. Pois viría a min unha boa persoa, penso eu. Creo que de pequeno ainda tiño o pelo blanco. Vou ter que levar a mamá ao oculista, a ver cando me cobra. Rebola, nai, rebola, filla, como son da familia, tamén quero rebolar.